24 lagares de 5 países diferentes participaron na 8ª edición da Feira da Sidra da Estrada, que volveu a superar as expectativas. Os 5.000 litros deste produto destinados para esta edición quedáronse cortos, polo que sidreiros locais chegaron a aportar 1.000 litros máis para satisfacer a demanda durante a degustación da tarde. Ainda é cedo, pero como podedes ver, xa se chega moita xente a participar dun evento que cada ano vai gañando moitísimos visitantes, non só xente da Estrada. A min é unha festa que me gusta especialmente porque é das poucas festas onde o rural se sinte comprometido tamén e participa de forma activa. Non só é unha festa do casco urbano e as 51 parroquias teñen aquí a súa representación, porque a Mazán tiña moita pertenencia ao rural e había moitísima xente que durante moitos anos tiña maceiras, incluso facía sidra, e por iso é unha festa moi, moi tradicional, moi querida polos nosos veciños. En só 8 anos conseguimos situála a un nivel que está casi a altura da festa do Salmón, está superando con creces o número de visitantes. E cada ano vai tendo unha influencia maior, é unha sidra, a sidra que é unha bebida moi sociable, é unha bebida ao contrario de outras para compartir. É moi difícil beber unha sidra ti solo, pero se estes cun amigo ou dous, é moi fácil de compartir. Por iso que é un futuro moi halagador para a sidra, porque se pode compartir. É unha sidra de estar consente. O éxito desta feira non só se demostra no incremento de público cada vez máis foráneo ano tras ano, senón tamén no crecemento dos produtores locais que apostan por este produto. Bueno, empecé aquí con isto porque a zona de Bea, xa que na Estrada había un auge de sidrerías, e na zona de Bea non había nada. E facía falta unha sidrería aí, pois, e decidín por eso, empezar, xa que teño as plantacións de maceiras, dar a conocer Bea tamén como produtora de sidra. Porque canto máis xente seamos producindo, máis ambiente se fai. É como unha zona de viños cun bar solo, non farías nada. Tens que ter unha zona de viños con 20 bares, verdad? Pois con isto pasa igual. No, ya desde non sendo o primer año, que bueno, como la gente tal, pero ya a partir del primer año sempre hubo moi buena afluencia de gente. Sí, sí. Temos moita xente de moitos puntos de Galicia, ven xente tamén da zona de Asturias. En definitiva, bueno, pues, aproveitamos a festa da sidra para tamén promocionar o bo que ten o interior de Galicia, Galicia rural. Somos un concello que somos o maior produtor de mazán de Europa. Este ano se van a producir máis de 2 millóns de kilos de mazán. Temos tamén lagares tradicionais que fan a transformación dese produto, o valor engadido que queda no rural. Os lagares convidados tamén se incrementan co paso das edicións. Para o vindeiro ano xa hai confirmada a asistencia de 4 máis de Navarra, Italia, Madeira e Francia. Atraídos pola repercusión deste certame e a boa calidade da mazá estradense, sendo Estrada o concello de España con maior produción deste froito. El primer año vengo viniendo, invitado aquí por el Concejo de la Estrada, y muy bien, una experiencia, bueno, para... Es conveniente porque, bueno, para salir a abrir el mercado fuera de... Bueno, yo soy de Asturias, y bueno, dar a conocer y muy bien, experiencia positiva. A hostalaría local leva anos tamén contribuindo á degustación con postos de pinchos para acompañar a sidra. Este apoio vese recompensado no seu sector ao quedar a comer na vila moitos dos visitantes. Estamos aquí en la 8ª edición de la sidra. Los hosteleros de la Estrada llevamos viniendo 4 años ya. Este es el primero que venimos organizándolo con la Asociación de Hosteleros. La verdad es que cada año nos apuntamos más, intentamos hacer cosas relacionadas con la sidra y bueno, yo este año aposté por una empanada gallega de carne y chorizo y por un bollito relleno de choricitos a la sidra. A festa da sidra, sempre estamos ideando os pinchos novos e tal, e bueno, está tendo un impulso grande. Nos temos aí unha tosta con manzá, bueno, pisto de mazán con xamón, champiñón e pimentos de piquillo. É unha fava asturiana, porque tamén vai moita xente de Asturias aquí á Festa da Sidra. É un placer para estar na 8ª Feira da Sidra. A feira naceu para dar a coñecer un gran produto local e agora xa é un referente do sector, onde se aproveita esta cita tamén para chegar a acordos entre productores de mazá e lagares. Este xa é o 8º ano da feira, e o que queremos facer é ruido, que en Galicia que se sepa de que existe a mazá, que existe sidra e que somos uns grandes produtores de mazá, e agora estamos empezando xa a formalizar como industria, empezando facendo sidra xa de calidad tamén, diferenciándonos un pouquiño das outras sidras grandes, porque somos todos lagares pequenos o que hai aquí na Estrada,
e pretendemos seguir sendo así, facendo cousas artesanas e de calidad. E a iniciativa desta feira tamén é a beso ben polo tema de que, xa que somos produtores de mazáns, ser tamén produtores de sidra e darse a conocer en Galicia e no resto do estranxeiro. Eu creo que isto é unha a forma de poñer en valor todo o que temos en Galicia, Galicia interior, e para nós é un auténtico privilexio poder seguir apoyando esta feira, na que ademais os produtores son os que teñen o mérito real, non son os que están facendo traballo durante todo o ano para que o día de hoxe pues, salga todo perfecto. Así que parabéns a todo o mundo e quedades convidados a participar e a vir a visitar a Estrada o día da Festa da Sidra. Os agradecería que vinierais o ano que viene por estas fechas a disfrutarla e gracias.